Noi as lamadas quendas hoxe aparecen versos en recunchos insospeitados, un fluir lírico que empapa o ambiente grazas á colaboración de alumnos e profesores. Atopámonos nada máis nin nada menos que na Semana da Poesía, unha iniciativa que se repite por séptimo ano consecutivo neste centro. Desta vez, contamos cun par de convidados moi especiais. Ambos os dous teñen en común ter gañado diferentes certames de poesía erótica, un tema que fai máis atractivo este xénero literario tan esquecido nos tempos de hoxe. Comezamos por Alberte Momán, quen atopa a súa motivación en Galicia á hora de crear. Sí, principalmente toda a miña obra está centrada neste país, concretamente, sobre todo, bueno, cuestións principalmente sociais, lingüísticas, todo o que é moi involucrado co país e coa sociedade, co cotiá, o máis inmediato que vivimos todos os días. Eso é un pouco no que intento centrarme cando e no que penso xustamente cando escribo. Que tipo de poesía é máis atractiva para o público? Para o público a poesía é pouco atractiva en xeral, tamén porque existe un grande descoñecemento, non porque a poesía en sí mesma non sexa quen de atraer atención da xente, non? Pero eu entendo que agora, e sobre todo na xente máis nova, hai un, ou pode existir potencialmente un interese centrado no que é máis actual, no cotiá, nas cousas nas que a xente pode haberse reflectida de alguna maneira. Penso que esa debería ser un pouco a liña na que a xente pues, se sinta un pouco máis identificada coa poesía, que ao fin e ao cabo é algo que vivimos diariamente, ven sendo acompañada de música, ven sendo pues, na expresión oral diaria, pues, eso tamén forma parte da poesía, non? Haberá que ter algo especial para escribir poesía? Preguntámoslle a seguinte convidada, Eli Ríos, como é a vida dun poeta. A vida dun poeta é exactamente igual que a de outra persoa, só que pois temos unha serie de intereses e de inquedanzas culturais que nos levan pois a plasmar estes motivos pois nun libro. Así como pode ser un pintor ou como pode ser pois un matemático, o noso é expresalo nun libro. E que ides facer hoxe aquí? Pois imos a chegarlle un poquinho a poesía a xente miúda, a xente de 12 a 16 anos que pois fixeron todo un traballo, desenvolveron un traballo bastante creativo nesta Semana da Poesía e nos vimos a presentar o que hai por detrás dos libros. Vimos a presentar a personaxe que escribe e que eles levan estudiando xa un tempo. Outro día tivemos aquí uns regueifeiros, non sei se vos facedes algo de improvisación ou é todo xa ben pensado, escrito previamente. É moi difícil programar algo cando ten alumnos, porque son eles os que marcan o ritmo, son eles os que che piden máis ou che piden menos. Claro que temos algo preparado, vimos cos nosos libros, pero tens que deixarte levar polo que eles necesitan e polo que eles queren saber. A bofe que sí, os que marcan o ritmo son os rapaces. Comeza a presentación da man deles cunha introducción dos poetas convidados. Con motivo da forte inspiración que a poetisa Eli Ríos ten na literatura lusa. Recuperou a súa memoria dende Vigo ata o máis alto cume, descendo para a ladeira que acaba onde o amor se perde. Una camiseta amarela, de esas que cegan tanto como a vida, debullou o supermercado para saberse. Alberte é esa persoa que pertence ás fronteiras do medo, a crise eterna, irredutible, a un país sin estrela propia, sin centro e inseguro. Nin que son os ritmos lusófonos os que lle fergon os versos, pero eu sei que foi seu avó que lle emprestou o son máxico dos contos do pobo. Agora vive na Coruña, pero non na Rúa da Canceda. Aquí só vai para aprender o computador e xogar con ele e coñecer a gay. Pitra Senreira abre a porta e chama o elevador. Baixa a rúa en pixama e para os coches. Rompe os paros, esnaquiza os espellos, pincha as rodas, raia as portas e marcha a tomar un croissant aínda morno. Unha outra infancia de vestido azul. E chegan as horas. Hoxe non só foi día de entoar poesía, senón tamén de amosar o que levan facendo toda a semana. Os de primeiro de bacharelato tiveron a oportunidade de converter en artístico algún libro de poesía de libre elección, pero desta vez non recorreron a Rosalía de Castro, senón a poetas de actualidade. A creadora deste unicornio explícanos en que se inspirou. Porque o libro trataba moito de temas críticos e decidimos facer algo enorme para que a xente o vise.
hai que facer algo en especial ou...? O traballo foi unir os cartós e o dibuxo, que non temos moito arte para isto do dibuxo. Pero refírome aquí no interior, que hai? Temos unhas cintas que representan o interior dun unicornio, que é o que queremos dicir, pero que non nos sae. E as fotos temos as que unir cun poema que temos ali para recitar.